Ola, somos Pablo e Paula e imos vos falar sobre unha das aplicacións máis utilizadas na actualidade. TikTok é unha aplicación creada por unha empresa chinesa denominada ByteDance que se basea na creación, publicación e edición de vídeos de terceiros ou propios de duración variable. Esta aplicación produce unha gran adición de diversos vídeos que se repiten en bucle. Os cales xeran estímulos chamativos como música ou baile que logran captar a atención do receptor. A isto súmaselle o constante cambio de inmediatez e a capacidade de mostrar contido personalizado e ilimitado. Na súa privacidade destaca a ausencia de cifrado de extremo a extremo, o que quere dicir que os seus usuarios son vulnerables a ataques de hacker. Ademais, ten acceso aos teus datos persoais, o que fai que poda eliminar a túa información persoal ou incluso rastrear a túa ubicación aproximada. Hoxe en día, moitos adolescentes soñan con traballar nas redes sociais como influencers, xa que o ven como un traballo sinxelo e disfrutable. Isto provoca unha idealización destes por parte da sociedade e, por conseguinte, a creación de estándares como, por exemplo, estéticos, o cal pode concluir en impactos negativos na autoestima ou en trastornos. Relacionado con isto están os problemas económicos, xa que moitas veces os adolescentes compran cousas simplemente porque ten unha persoa famosa. Outro dos problemas desta rede social é a facilidade de acceso a contido inapropiado. De aquí podemos destacar os distintos desafíos que se popularizaron na aplicación e que fixeron que se rexistraran ingresos hospitalarios de nenos e adolescentes debido a lesións. Incluso difúndense vídeos de contido violento, aínda que sexa cunha finalidade didáctica. Tamén se pode observar mensaxes de odio a través da aplicación por parte dos denominados haters. Aínda que non sexa un dos principais temas, a política tamén se pode atopar nesta aplicación. Debido a canles que expresan as súas opinións políticas ou incluso de partidos políticos existentes que pode levar a polémicas. Por último, hai unha abundante cantidade de linguaxe inapropiada, que, a hora de escrita, está censurada. Todos sabemos que TikTok é unha das redes sociais máis utilizadas hoxe en día e moitas fake news difúndense a través dela, porén moitas non son orixinais dela. En conclusión, pese a ter moitos aspectos negativos, TikTok é moi popular na poboación. Polo que recomendamos vos ter estes perigos en consideración antes de utilizala.